O restaurante Pepe Vieira acolleu nesta xornada un evento moi especial, a semifinal do concurso En Aspace Cociñamos Xuntos, unha cita que celebra a súa terceira edición e que este ano estivo centrado nas filloas. Un pouco a idea é visibilizar as persoas con parálise cerebral, todas as súas capacidades, e que con pequenos apoios e con pequenas axudas poden facer calquera actividade da vida diaria. Entre os membros do xurado estiveron Julio de Sotomayor, do restaurante Nova en Ourense, o blogueiro gastronómico Alberto Rivas e, como non, Xosé Torres Canas, propietario do restaurante Pepe Vieira. Bueno, pois sobre todo polo sabor, pero bueno, tamén un pouco pola presentación, un pouco por como se desenvolve o traballo na cociña, bueno, un pouco, en fin, todo. En total, nove parellas compostas por unha persoa con parálise cerebral, acompañadas dun familiar ou profesional desta entidade, elaboraron os seus menús centrándose nas filloas. Unha filloa. Unha filloa de que? De marisco. Es una filloa salada de rape, langostino y vieira. Va encima de una salsa americana. Huevos. Y también huevos, claro. La filloa se hace con huevos. Con salsa americana y para endulzarla le vamos a poner un gelé de cava con oro y mermelada de rosas. Pues una filloa de calabaza con chantilly. Entonces, bueno, la intención es hacer un texturizado, porque el principal objetivo ya no es la filloa en sí, sino el acceso de la filloa a los niños que no tienen masticación, que tienen problemas de deglución. Entonces vamos a hacer un texturizado que sepa filloa con chantilly, pero que lo puedan tomar las personas que no pueden deglutir en condiciones. Vamos a probar unas crepes dulces y saladas. Y bueno, lleva varios ingredientes secretos y bueno. Y hemos intentado también, pues, hacerlo nuestra receta con pictogramas, pues para que ellos, en la medida de lo posible, pues sean un poco conscientes de lo que están haciendo y participar en la medida de lo posible. Por ejemplo, hemos traído también un pulsador, un adaptador para que Álvaro bata. De entre todos, hai algúns que son expertos en gañar este concurso. Gané dos concursos de tostas. Ganaste dos concursos de tostas? Sí. O sea que hoy la filloa te va a salir rica, rica y hai que ir a ganar, ¿no? Sí, rica, rica. E outros que xa levan algún tempo ensaiando este prato. Pues llevamos como un mes trabajando un día o dos a la semana en el centro de día. Compramos la crepera, nos fuimos nosotros a hacer la compra, escogimos nosotros ingredientes y hemos estado trabajándola pues 3 o 4 semanas seguidas. Finalmente, e tras moito deliberar, xa que o nivel era moi alto entre todos os participantes, o xurado elixiu que a filloa gañadora fose a do grupo formado por Diego Moares, Esteban López e David Villaverde. Eles estarán na final que terá lugar o 29 de novembro na Escola Naval Militar de Marín.